vez cando podíamos ir a eses locais de ocio nocturno, unha aperta forte para todo ese sector, que ao igual que a xente das verbenas, parte da hostelería e, por suposto, ese profesorado que está a voltar ás aulas cunhas situacións demenciais de perigo, agardamos que se xa volta o máis segura posible, a pesar de que dende as administracións non o poñan o máis doado que deberían de haber posto, tendo en conta os 6 meses que levamos con isto, o que nos agarda, por desgraza, aínda por diante. Dende esta canle sempre apoiaremos dándolle forza, dándolle ánimos a todos e cada un dos sectores que, por culpa desta pandemia, viron, ven e verán afectada a súa actividade ou desenvolvemento, a súa profesión, o seu traballo, por causa desta crise sanitaria global ou da xestión por parte das administracións. Pois ben, se algunha vez vos preguntastes por que cando chegamos a estes sitios que teñen como unha luz especial, que ao levar roupa de cor branca parecemos este fantasmiña dos Simpsons, ah, acho que son dos Simpsons, que parece que levamos como un chaleque reflectante destes para ir nas estradas cando temos un problema no coche, e ser moito máis visibles, como que reflectimos luz sen querelo. Pois ben, parte do fenómeno que está a ocorrer tamén se pode explicar a partir do que ocorre con unha das bebidas que para min máis lembranzas me trae do meu avó, que podedes atopar como refrixerante ampliamente distribuído polos mercados, supermercados, e que seguro que algún de vós tamén terá como a min na alacena. Así que, se queredes saber de que vai o asunto, xa sabedes. ¡Dadelle porque comezamos! Receita da canle, imos afondar nas cuestións científicas que se atopan, que se esconden detrás desta bebida, deste refrixerante tan amargo para algúns, non é o meu caso, logo intentaremos explicar o motivo, a razón, o porqué, é tan boa, tan apropiada, combinada con esa augardente procedente do destilado das bagas do Cimbro, que coñecemos como Xenebra, e que dá lugar a ese combinado tan british, tan británico, que é o gin tonic. Obviamente, estaré de lo adivinar, imos falar da tónica. E para falarvos da tónica, primeiro teño que falarvos de dúas orixes. A orixe do principal composto responsable desa amargor tan propio, tan típico da tónica, que é a quinina, e por outro lado, da orixe da fabricación, da elaboración das augas carbonatadas, porque teñen que ver cunha das principais marcas, e que seguro que se pregunto vos a calquera de vos, os que estades aí detrás da pantalla, cal é a marca que se vos ven á cabeza, seguro que a que me ides responder é esta, non? A amarela, a Schweppes de toda a vida, pois ten que ver con o comezo da elaboración das augas carbónicas e con a primeira purificación e o illamento da quinina, que é un composto, un alcaloide, que procede da codia do árbol da quina, que ten un nome, Cinchona officinalis, deixo vos abaixo ese nome xunto con outras especies, que procede da época da colonización dos españois cara a Latinoamérica. Sobre todo ten que ver cunha condesa de Chinchón, que era a dona ou a muller do virrei de Perú. Ten que ver con ela porque esta muller enfermou do que se chama hoxendía paludismo ou malaria, unha enfermidade que seguro que tivestes que viaxar ou estades ou no futuro esperamos máis próximo viaxaredes a estes países de Latinoamérica ou países asiáticos, informaranvos dos posibles riscos de contraer este tipo de enfermidade.
originada por un parasito que de hecho vos nombre aquí en baixo en latín del género Plasmodium, que está presente nos mosquitos, no organismo dos mosquitos del género Anopheles, que o transmiten o ser humano ao picarles o facerles una picadura, transmiten ese parasito e provocan toda esa enfermedad que pode chegar a ser mortal en algunos casos. E que foi o que ocorreu a esta condesa. E foi tratada como que empregaban os indígenas convivintes que eran originarios destas regións, que empregaban como unha especie de fármaco ou de tratamento terapéutico para, de alguna maneira, aliviar ou remediar pois os efectos desta malaria, deste paludismo. E que lle serviron a esta condesa de Chinchón para verse mellorada desta enfermidade. Este composto da quinina foi illado por uns químicos franceses, deixemos aquí o nome en baixo por se non o pronuncio correctamente, e tamén é responsable do principal motivo polo cal fixen este vídeo, que é o fenómeno da fluorescencia. Por que? Porque a quinina é un composto que se lle incide cunha radiación dunha determinada longitude de onda o suficientemente enerxética, é dicir, dentro das longitudes de onda, xa sabemos que a máis longitude de onda é menos enerxética dentro do espectro electromagnético, pois se lle incide, por exemplo, se incidimos cun láser, non xeraremos ningún tipo de fluorescencia, pero se lle incidimos cunha radiación ultravioleta, que xa ten unha longitude de onda menor e, por tanto, máis enerxética, é quen de provocar a excitación dos átomos da quinina, que pasan a un estado de excitación superior, no que se atoparán momentaneamente, é dicir, non estarán moito tempo, e voltarán de novo ao estado de repouso inicial, provocando nesa, digamos, excitación e logo desexcitación, é dicir, volta ao repouso, unha liberación de enerxía, un gasto de enerxía que traducirá na liberación dunha radiación dunha certa longitude de onda que dentro do espectro da luz visible correspondese con a radiación a longitude de onda correspondente á cor azul. E por iso, como estaredes vendo no vídeo que vos comparto, cando incidimos con pues, a típica lámpara de radiación ultravioleta sobre a tónica ou copo con a tónica, veremos que observaremos a tónica de cor azul, é dicir, como se reflectira unha luz azul provocada por ese efecto de fluorescencia ou tratar coa a radiación ou a luz ultravioleta, cosa que acho que é o mesmo que ocorre cando chegamos vestidos con roupas brancas ás discotecas que teñen unha luz que provoca que tamén seamos como moito máis visibles e como moito máis reflectantes, non? Por dicilo así. Esta quinina foi empregada polo Jacob Schwepp, que é o creador, o descubridor e o potenciador desta marca das Schweppes, de todas as sodas, as tónicas, as augas con gas, a partir das primeiras elaboracións de augas con gas que foron levadas a cabo por un químico inglés, Joseph Priestley, deixo vos abaixo o nome por se erro ou me trabuco na lingua, descubridor do elemento químico do oxígeno que se atopa na táboa periódica, que era quen de favorecer esa efervescencia, esas augas carbonatadas ao producir CO2 cando facía reaccionar pingas de ácido sulfúrico H2SO4 que atopades, por exemplo, nas
baterías dos carros o dos coches, que é tan perigoso porque pode provocar queimaduras de certa e moita gravidade, sobre unha superficie con carbonato cálcico, CaCO3. Deixo-vos aquí en baixo se podo a reacción. O carbonato cálcico que podedes atopar, por exemplo, nas cunchas das vieiras, das ameixas, de todo ese tipo de bivalvos. Entón liberas ese CO2 que faise pasar, ou facía pasar o bodo Presley por unha columna de auga en axitación e provocaba a efervescencia e o burbulleo típico destas augas carbonatadas, destes refrigerantes, tamén no caso das de cola, etc, etc. E isto era o que quería contarvos. Decirvos que, aínda que nun principio a quinina considerase como un dos principais métodos terapéuticos para tratar a malaria ou paludismo, a día de hoxe certos estudos afirman que necesitanse consumos moi grandes de quinina continuados para que realmente sexa efectiva fronte a este tipo de enfermidades, que nesta típica latiña de tónica de 330 ml ou ml atopamos como moito 22 miligramos de quinina como refrigerante, neste caso non porque este é cero, pero empregase edulcorantes. Nos outros casos empregase azúcares en parte para rebaixar ese amargor propio da quinina. Ese amargor detecta, ¿no?, sobre todo as persoas que se sometemos á prova da PTC, fenitilcarbamida, deixo-vos abaixo o nome por se tiven algún erro. Son persoas que detectan moi axiña o sabor amargo e lle resulta noxento, non desagradable. Isto é porque, do punto de vista evolutivo, garda no seu xenoma un xen, deixaremos aquí en baixo o nome do xen, que a evolución seleccionou para que esas persoas foran quen de sobrevivir na natureza, porque na natureza todo composto que sexa amargo é potencialmente tóxico, potencialmente mortal. Entón esas persoas sobrevivían fronte ás outras, como é o meu caso, que non somos super degustadores, que temos mutado ese xen e que, por tanto, facendo esa prova da PTC, non detectamos, non nos é noxento, non nos é desagradable ese amargor nen da prova da PTC, nen no caso da tónica ou do a laranxa rosa, o pomelo, a toranxa, ou como queirades chamar, que tamén é moi amargo, moi acedo. E finalmente deixarvos como curiosidade que, aínda que todo se nos veña á mente a Schweppes como a principal marca e o Jacob Schweppes como o principal comercializador das tónicas, realmente o que primeiro comercializou a tónica como tal foi o señor Erasmus Bohm, que sí, como o axente este do CNI británico, que non me sae o nome agora. Ese foi o señor que realmente comercializou a primeira tónica, pero quen lle ganou a partida e onde chegou e fixo todo ese imperio das Schweppes foi o tal Jacob. E nada, ata aquí o vídeo de hoxe. Era o meu intento de trasladarvos todo este coñecemento da tónica e do que podemos atopar nela, sobre todo esa fluorescencia. Graciñas por chegar ata aquí. Dadle a Matopiollos para arriba se vos gustou, compartide por se queredes que a xente coñeza, sepa ou a razón ou motivo de por que a tónica é fluorescente, de onde ven a tónica e por que é tan coñecido dos Schweppes, de onde ven. Nada, suscribidevos aínda non estades suscritos, dadle a campaíña ou o sinal para estar ao pendente do YouTube cando saen publicados novos vídeos. Nada, unha aperta moi forte, un bico para todos, vémonos no seguinte, deica logo a todos.